Vamos a ver, eu xa en outras veces intervín neste pleno en relación con empresas contaminantes. Hai un tema real. Outro día había un programa na televisión española donde se debatía que diversas empresas que contaminaban este país ao longo de moitos anos contaminaron, fixeron todo o que lles dou a gana e nunca recuperaron a situación que habían degradado, non? Nin a administración, eso cando se fala de multas irrisorias, etcétera, etcétera. Na moción que presenta o BNG se fala dun tema real, dunha zona ganadeira, dunha zona agrícola, dunha zona con montós de regatos, con montós de temas da natureza, e desde logo eu non quero creer que no que decía o compañeiro portavoz do PSOE, que está casi validando, xa casi dándolle a licencia á empresa, pois me parece moi grave, non? Me parece moi grave porque aval daqui, aval dallí, despois os avales non valen para nada. Para nada, porque non se executan, nin se vai encima dos infractores. Vimos varias empresas de rodas a nivel do Estado español que unha vez que están acumulado que xa non dá pa máis, as queiman e non pasa nada. Hoxe ainda non sabemos nada das dúas últimas plantas que a nivel nacional arderon, que se lle tomara ninguna actitude contra ningún delincuente medioambiental propietarios desas plantas, non? Eu aquí vou presentar no próximo pleno unha moción sobre unha empresa que se quere montar no Puerto de Oza, non? Que era un porto pesqueiro, que cada vez hai menos pesca, que xa non temos nada, é unha empresa que eu denunciei no ano 2003, no 2004, que limpaba o Porto da Coruña cunhas dragas, sustraía os aceites, os petróleos, e logo iba a unha nave da urbanización Icaria, collía o camión, metía dentro da nave e botaba no alcantarillado todo o canto sacado do Porto da Coruña. Iso é como funcionan estas empresas. Isto se denunciou tamén e nin puñetero caso por parte da administración que naquel momento tiña que actuar, que era a comunidade autónoma, non? Ao contrario, os sinvergüenzas que fixeron eso me denunciaron no penal que era unha maldad miña, cando teño as pruebas todas de como estaban do secretario de Corporación e de técnicos, de como estaban votando os vertidos en esa tal. Por tanto, a experiencia é tremenda. E se vamos a Río do Pasaxe, canto se contaminou durante anos con esas empresas malditas que se montaron aí, non? E que está, aínda hoxe, a día de hoxe, aínda está sin renovar, sin dragar, sin recuperar unha parte importante que foi a máis gravosa, que non eran os alcantarillados dos concellos, que a Xunta nese aspecto, cos concellos sí fixe unha labor importante, pero no que é na contaminación das empresas, o que foi a do Burgo, a Cros ou a Elosúa, me parece chamar, non quero dicir o nombre, por se aceites e non sei que. No fondo, que cada vez que tronaba e caía un diluvio, abrían os tanques e salía toda a ría. E así está o fondo da ría hoxe no Alto do Burgo e no Alto de Cambre, non? Por tanto, cousas bonitas, proxectos, e ará, eu non creo en el ará. O que hai que fazer é arar e non se lles fai arar. Por tanto, eu non admitiría para nada a emenda que presenta o Partido Socialista e si apoyaría a moción que está presentando neste momento o Bloque.